Conmoción no concello de Aranga tras falecer un veciño desta localidade de 86 anos no incendio dunha vivenda. O lume orixinouse nunha casa de pedra deshabitada a carón da morada principal do falecido. Todo indica que a vítima prendeu unha cheminea e ao haber combustible preto, o lume propagouse a xiña. Foi un veciño quen deu a voz da alarma ao ver as lapas e ao escoitar ladrar o can. O animal tamén morreu no incendio. A Garda Civil abriu unha investigación para aclarar as circunstancias do fatal accidente. Unha persona maior que se levantou desorientada, vale, pensando que era máis temprano, o sea, que era pola mañán, bueno, pues tiña a costumbre de ir para esa casa antigua, encender o lume e estar ali un rato na lareira. Bueno, pues a mala fortuna de que había combustible polo lado, o sea, había leña, había cousas que ardían, fatalidade. En Marín xa comezou a demolición do edificio onde onte tivo lugar unha explosión a causa dunha bombona de butano. Os veciños da zona aseguran que aínda teñen o susto no corpo. Un home continúa ingresado en estado grave polas feridas que sufriu a causa da deflagración. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias do mércores 10 de setembro. Houbo un atropelo mortal esta mañanciña no concello ourensán de Verea. Un suceso extraño pola presenza do peón ás 6 da mañá nunha vía interurbana descalzo e cun can. O home de 89 anos cruzaba por un lugar non habilitado e sen iluminación. Tampouco levaba chaleco reflector. Faleceu no acto e a condutora do coche que o alcanzou precisou asistencia polo estado de nerviosismo en que se atopaba. Onde iba ir ás 6:30 da mañá? Iso non ten xeito ni maneira, va. Ele saliu por ali afora, digo eu, penso eu. O can saliría con il, non sabía pa onde iba, e esa hora non se ve nada. Bueno, tuvo a mala suerte que pasou outro coche ali no momento, a rapaza, que pela tamén será un trago duro. En Lugo, a Policía Nacional detivo un home por ameazar dous menores cunha navalla en plena rúa. O incidente tivo lugar na zona da Fonte dos Ranchos. Os nenos, duns 12 anos, estaban xogando cando un varón se lles achegou. Acto seguido sacou a arma branca e ameazounos. Os rapaces, asustados, fuxiron e pediron axuda nun comercio próximo. Entraron chorando, preguntelles que lles pasaba, dixeron que un señor sacoulles un coitelo, un deles viña casi pobre orinao, con moito medo, e cando me asomei, pois vin que era un vello conocido da zona, que está por aquí todos os días, bueno, nada, dixenos chamar a súa mai, chamaron a súa mai e marcharon. Na Coruña, a conflitividade que denuncian os veciños da Sagrada Familia por mor dun suposto narcopiso viviu un novo episodio con ameazas graves polo medio e xusto a hora en que moitos nenos do barrio ían ao colexio. Escoiten. Un ameazou outro con que o iba a apuñalar, parece ser que botou a man ás costas, fixo ademán de coller algo, non se sabe, a verdade que ninguén veu se tiña algún coitelo, tiña algo, non tiña nada. Chamaron a policía, viñeron, fixeron a intervención, 3 ou 4 coches de policía e estuveron con eles, e todo o que sabemos hasta agora. Esta mañanciña houbo un atropelo mortal en Verea, na provincia de Ourense, nun punto en que sorprende que houbera un peón camiñando a esa hora. Cristina. Foi aquí, neste punto, no quilómetro 30 da OU 540, que, como se pode observar, é un treito interurbano. A vivenda do falecido, un home de 89 anos, está a 1 kilómetro daqui, na localidade de Laioso. O home, segundo constatou a Garda Civil de Tráfico, estaba cruzando a estrada arredor das 6 da mañá cando o alcanzou un turismo. As marcas do equipo de atestados da Garda Civil de Tráfico indican o lugar onde sucedeu o atropelo no medio da calzada en sentido Ourense, a dirección na que circulaba o turismo. Foi a saída dunha curva nunha zona sen iluminar ás 6 da mañá, cando faltaban 2 horas pro amencer. Produciuse aquí nesta carretera, na U540, a altura do quilómetro 30 aproximadamente. Un tramo lixeiramente curvo. As circunstancias do accidente ainda están en investigación.
A vítima foi Antonio, un home de 89 anos, veciño de Laioso, a 1 kilómetro do lugar do atropelo. Ia descalzo, sen chaleco reflectante e acompañado polo seu can. Segundo confirma a Garda Civil, estaba atravesando a estrada por unha zona indebida. Eu que non me esperaba era que fora o home a pé por ali abaixo, coño. Que eu senti ladrar os meus cas algo antes. E polas 6, algo, ladraron moito os meus cas, pero ladran, pode ser o jabalí, pode ser outra cousa, non menos pensei que fora unha persona que va a pé por ali abaixo. Os veciños da zona, no concello de Verea, espertaron con esta tráxica noticia. Antonio era viúvo e vivía só, pero tiña unha coidadora durante o día. Ninguén se explica que facía a esas horas na estrada. Se le iría despistado a esa hora porque onde iba a ir ás 6:30 da mañán. Eso non ten xeito ni maneira, va. Vivía el solo, tiña unha axudante aí. Esa mañá levantaría esa hora que cuadrou e deu por salir e mire que foi buscar. O can saliría con un hil, non sabía pa onde iba e esa hora non se ve nada. E, bueno, tuvo a mala suerte que pasou outro coche ali no momento a rapaza que pela tamén será un trago duro. A condutora do turismo, que se dirixía ao seu traballo, foi trasladada en ambulancia polo estado de nerviosismo en que se atopaba. Deu negativo nos controis de alcohol e drogas. No lugar de Pedramaior, no concello coruñés de Aranga, tamén amenceron esta mañá co sobresalto dunha mala nova. Un veciño de 86 anos faleceu no incendio da súa antiga casa. Sábese xa como ocorreu, Sabela? O que nos conta a familia do falecido, dese home de 87 anos, é que el tiña moita relación co lume, non? A ver, na casa hai gando, teñen vacas, e esta casa que ardeu era un almacén que utilizaban para guardar alimentos, xamóns, chourizos, tamén mobles vellos, había leña. Este home fixo o que adoitaba facer con certa frecuencia, que era prender a lareira, pero claro que nesta ocasión fixo as 2 da madrugada, probablemente desorientado, el pensaba que era pola mañá, pero era de madrugada, entón ese lume descontrolouse por completo e a casa acabou ardendo con el dentro. Estaba tamén co seu can, que tamén morreu neste suceso. O incendio producíase nesta casa que está a nada, a uns 10-15 pasos da vivenda onde vive o resto da familia desta persoa que faleceu, pero eles non se percataron. Foi un veciño que vive a uns 200 metros daqui que enviou as lapas e advertiu a familia. Non puderon xa facer nada por apagar ese lume, o home perdía a vida, dicimos, para sacar os seus restos mortais, tiveron que vir os bombeiros porque había risco de derrubamento no interior da casa, era perigoso acceder e ademais a vivenda ardeu durante tanto tempo con tanta virulencia que a zona estaba, o interior desa casa tiña unhas elevadas temperaturas. Unha boa nova para lograr recuperar ese corpo foi que hoxe, aquí o vemos, está chovendo durante toda a mañá e iso axudou a resfriar esa vivenda. A alerta saltou pasada as 2 da mañá, cando unha chamada ao 112 avisaba do incendio desta casa do lugar de Pedramaior, en Aranga. É unha vivenda deshabitada que agora forma parte dos anexos da granxa, preto da nova casa na que vive actualmente a familia. Foron os veciños de un poquinho máis lexos que viron o lume, os que avisaron, porque eles, claro, lóxicamente a esa hora estaban descansando, estaban na cama dormindo. Dormían, pero non todos. O patriarca de 86 anos, aínda que vivía na casa nova co fillo, a nora e os netos, seguía tendo por costume pasar parte do seu tempo na casa vella, coñecida aquí como a de Luquín. Unha persona maior que se levantou desorientada, vale, pensando que era máis temprano, o sea, que era pola mañán, e, bueno, pues tiña a costumbre de ir para esa casa antigua, encender o lume, estar ali un rato na lareira. E, bueno, pues a mala fortuna de que había combustible polo lado, o sea, había leña, había cousas que ardían, fatalidade. O lume propagouse tan axiña pola leña e a mesma estrutura de madeira da vivenda que os bombeiros de Betanzos xa non puideron rescatar a tempo nin o home nin o can que o acompañaba na bella lareira. Mesmo o rescate do corpo foi complicado porque de entrada non se sabía ata que punto quedara afectada polo incendio a estrutura da casa. Tuveron que esperar a hora ás 10 da mañán, que vai vir outro grupo de bombeiros, a ver se enfrían un pouco o sitio, evalúan si se pode sacar o cadáver ou hai que esperar porque pode haber un peligro de derrumbamento. Tras a nova intervención dos bombeiros, puídose por fin acceder ao interior a rescatar o corpo. Entre tanto, a mala noticia ia trascendendo pola contorna e os veciños achegábanse a Pedramaior para acompañar a familia de Luquín nun momento tan duro.
O normal é que unha bombona non chegue a explotar. O normal é que o que cause ese problema sexa unha fuga dentro da conducción. As bombonas levan medidas de seguridade importantes, están feitas de material moi resistente, entón é moi difícil que unha bombona chegue a estourar. En Marín comezou a demolición do edificio en que tivo lugar unha explosión a causa dunha bombona de butano. Os danos que provocou obrigan a derrubar a estrutura. O home ferido na explosión continúa ingresado en estado grave, mentres os veciños da zona aínda teñen o susto no corpo. Despois de cortar a suministración eléctrica e de garantir a seguridade na zona, comezaron os traballos de demolición da vivenda de Marín en que onte tivo lugar unha explosión a causa dunha bombona de butano. Quedara apuntalada, pero os danos materiais e estruturais que provocou foron tan graves que os técnicos prohibiron o acceso ao inmoble e decidiron demolelo. Os veciños da zona aínda teñen o susto no corpo. O ruído foi horrible, horrible. A explosión xa saleu todo polo aire. Todo, Foi horrible, horrible. Nosos veciños que vivimos por esta calle, foi horrible. Témolo susto no corpo. De repente yo justo estaba de espaldas y escuché el boom y me giré y ya vi cómo explotó todo. Salió todo disparado hacia la frutería que hay enfrente y la gente, pues toda la aglomeración de gente, salir corriendo y ya enseguida pues llegó la policía, ambulancias, bomberos. Sí, vimos que estaba un señor ahí fuera y que lo estaba atendiendo y ya llamaron a bomberos, a ambulancia, vino la policía y susto grande, sí. A explosión aconteceu nunha rúa moi transitada, polo que as consecuencias puideron ser aínda moito máis graves. Foi unha hora que colleu esta calle moi transitante. Pudo ser peor. Pasando bastante gente o cualquier persona por allí. A peor parte levou unha o propietario da vivenda, un octosenario que conseguiu saír polo seu propio pé da casa. Ten queimaduras no 65% do seu corpo e está ingresado no Hospital de Referencia da Coruña en estado grave. O certo é que as bombonas de butano aínda teñen un grande uso nos fogares galegos, sobre todo en instalacións de vivendas antigas. Así que compre lembrar as medidas de seguridade que hai que observar para evitar este tipo de desgrazas. Por veces escoitamos que unha bombona de butano estourou e isto ben pode ser unha imprecisión, un erro. O normal é que unha bombona non chegue a explotar. O normal é que o que cause ese problema sexa unha fuga dentro da conducción. As bombonas levan medidas de seguridade importantes, están feitas de material moi resistente, entón é moi difícil que unha bombona chegue a estourar. Pensemos que un litro de gas que sae, digamos que en estado líquido que está na bombona, aumenta 270 veces o seu volumen, é dicir, ocupa moitísimo espazo. Entón, unha cantidade de gas importante, se chega unha fonte de ignición pequena, unha pequena faísca, unha chispa que prenda esa bombona, esa nube de gas vai a provocar unha explosión. Para garantir o bo estado da instalación hai que cumprir coas revisións obrigatorias cada 5 anos que debe realizar só persoal autorizado, pero hai máis. Hai elementos que caducan, como eses tubos flexibles que unen a bombona coa instalación. O técnico vai a comprobar, pero non o podemos ver ali porque está escrito cando caduca ese tubo. Non manipular nós esas instalacións, non, digamos a decir, facer chapuzas caseiras, vale? Ainda que creamos que saibamos o que estamos facendo. É moi importante o tema das rejillas de ventilación. É obligatorio, se temos unha instalación de butano, que haxa rejillas tanto no chan como na parte superior de onde está esa bombona. Para que? Para que se hai unha fuga, ese gas que se vai a acumular hacia baixo, porque é máis denso que o aire, se poida fugar e poida sair para fora e non se acumule. O gas trae de serie outra medida de seguridade. Non ule a nada, pero introdúceselle artificialmente un cheiro característico para alertar das posibles fugas. A Policía Nacional prendeu en Lugo un home que presuntamente ameazou un grupo de menores cunha arma branca duns 20 centímetros de folla. Os rapaces de só 12 anos tiveron que refuxiarse nun estanco ata que varias patrullas se presentaron no lugar e puxeron en marcha un dispositivo de busca que acabou coa detención do suposto autor dos feitos. 3 nenos duns 12 anos paseaban pola praza da Fonte dos Ranchos, en Lugo, cando se cruzaron cun home que presuntamente os asaltou e sen mediar palabra ameazounos cunha arma branca. Brandía unha navalla duns 20 centímetros de folla
polo que os rapaces temeron pola súa integridade e correron ata un estanco próximo, onde se refuxiaron visiblemente alterados. Había unhos rapaces de 12 anos, máis ou menos, aquí entraron chorando, preguntelles que lles pasaba, dixeron que un señor sacolles un coitelo, un deles viña casi pobre orinao, con moito medo, e cando me asomei, pois vin que era un vello conocido da zona, que está por aquí todos os días, bueno, nada, deixinos chamar a súa mai, chamaron a súa mai e marcharon. Cando as testemunhas alertaron o 091, as patrullas policiais chegaron de inmediato dende a comisaría provincial situada a escasos metros. Os axentes tampouco tardaron en dar co presunto autor dos feitos, un indixente de 64 anos habitual da zona que xa protagonizara outros incidentes. Ao trataren de falar con el, reaccionou de xeito violento polo que acabou detido. Pasou moito revuelo, de feito chegaron varias patrullas da policía, viñeron rápido, estamos aí ao lado, entonces sí que houve un revuelo na zona, moita xente conoce o señor, moita xente falou, moita xente opinou, e bueno, e así foi un pouquiño a cousa. Detuverono nas proximidades, en Camiño Real, teño entendido. La gente se asusta porque, claro, ven una navaja y es peligroso, obviamente. Hicieron bien en llamar a la policía, pero hay que hacer lo que te digo yo, creo yo, sinceramente, hay que ingresarlo en algún centro o algo y darle la atención que requiera. Unha vez pasou a disposición da xustiza, o detido alegou que sofre adiccións ao alcohol e ás drogas. A xuíza do xulgado de instrucción número 2 de Lugo decidiu daquela deixalo en liberdade, non sen advertilo de que o ingresaría en prisión en caso de reincidencia. Na Coruña, novo altercado no barrio da Sagrada Familia a carón dunha narcovivenda tan só 5 días despois do último rexistrado. Desta volta, foi a plena luz do día e foi unha veciña que ao ver que un home ameazaba a outro cun coitelo, alertou a policía que chegou a tempo de identificar os implicados. Pasaban poucos minutos das 8 da mañá deste martes cando algúns veciños deste barrio da Sagrada Familia volvían presenciar unha nova lea. Aquí a escasos metros do piso este, a verdade que non temos moi claro que fose ou non fose dai. Había unha parella aquí discutindo con outra, un ameazou ao outro con que o iba a apuñalar, parece ser que botou a man ás costas, fixo ademán de coller algo, non se sabe, a verdade que ninguén veu se tiña algún coitelo, tiña algo, non tiña nada. Unha das testemuñas non tardou en chamar a policía, primeiro chegaron axentes da local e pouco despois da nacional. Fixeron unha intervención, 3 ou 4 coches de policía e estiveron con eles, foron identificados, parece que non encontraron ningún tipo de arma, entón, hasta aí quedou a cousa. Porén, din estar fartos de vivir episodios similares cada poucos días. O anterior foi, creo que foi o venres da semana pasada, o sea, aquí cada 3-4 días, como moito, soe pasar algo. Parece, a veces, como estamos agora estes días, hai moita máis presencia policial, parece que estánse cortando un pouco máis. Non sabemos se é a calma que precede a tormenta. No barrio sinalan esta vivenda como a orixe do problema que sofren, din que aquí venden droga barata e que acode moita xente a mercar e mesmo consumir. Sí que veo, moitas veces hai xente esperando, e entrar e salir sí que tamén veo. E xente do propio barrio, coñecemos hai moito tempo, veñen aí de vez en cando a consumir, a comprar, e o que nos din é que eles aí mismo lles cociñan a droga, consumen barato, deixanlles consumir aí. Sempre teñen follóns que se un lle roubou outro un móvil, que se lle faltan 10 euros, que se non sei que, total, que ven desesperados, e a que pasan por aquí e ven algo a man o despiste, pois botan a man e saen correndo. Ayer me robaron, salía del Gadis, di 2 pasos y cuando me di cuenta ya no llevaba la cartera, ya no la tenía encima, me llevaron 45 euros, que da miedo. Por iso, queren que alguén tome cartas no asunto e acheguen unha solución definitiva. Primeiro foi Julio Iglesias e agora Richard Gere. O famoso actor protagonista de clásicos como Pretty Woman acaba de mercar unha mansión de 10 millóns de euros en Galicia. A vivenda está en Oleiros, na praia de Santa Cristina. De seguida vemos os detalles e repasamos a longa lista de celebrities que elixen a nosa comunidade para ter morada. Novo caso de maltrato animal, esta vez no concello Pontevedrés de Tomiño. Os protagonistas son estes 12 cachorros que se ven na imaxe. Foron soterrados vivos ao pouco de naceren. O aviso dun veciño foi clave para que a Garda Civil dera como presunto responsable. Trátase dun home de 39 anos que presuntamente soterrou os cans nunha parcela da súa empresa. O Seprona logrou rescatalos e poñelos a salvo e abriu unha investigación
sobre o suposto autor dos feitos. A 10 días para a festa da pataca en Coristanco pasamos por ali para que nos conten que é o que fai tan especial o seu tubérculo. Ten sona, págase máis que os outros e incluso ten falsificadores. Por iso, os produtores traballan na creación dunha marca que os distinga. A auga que pedían no verán para engordar as patacas chega agora para mollalas cando teñen que secar. En Coristanco xa contan apañar menos kilos este ano, pero a calidade. Ao ter menos auga, pois tamén a calidade é moi boa. En Coristanco, nestas zonas, sabes que temos os terrenos moi pequenos. Entonces, nós non é o de facer kilos non é a nosa guerra. Nós aí non podemos facer nada. Entón, onde temos que competir é coa calidade para ter maior precio para que sea rentable. Cultivan a KNBK, que din que é a mellor variedade do mundo, en secaño que dá menos kilos e traballando a man para que non se mace, así que é unha produción custosa. A cambio, sacan da terra a xoia das patacas. Unha das cousas que aprecian é que a pataca sea blanca. É unha pataca blanca, ten unha piel bastante fina e é unha carne blanca. É unha carne blanca e moi sabedora. A ventaja da KNBK é iso, fríe ben e coce ben. Agrupáronse para poder vendela mellor e chegar a quen a pague, como a alta restauración ou as tendas de produtos selectos. Fora das primeiras semanas, que o prezo vai algo máis alto, podemos compralas a alrededor de un 80 euros o quilo. Cotizas un poquinho máis, sí, ca outra. Pois a mellor 20-30 céntimos a maiores. Pagas sin problema, sí. Pagan sen problema para levar pataca de Coristanco. O caso é que temen que con ese nome estean vendendo o que non é daqui. Há moitas fruterías que teñen un letreiro porque é o que vende, como o pimento de Padrón, ou, bueno, de Herbón, ou o grelo de Monfero. A única forma pola que estamos loitando é por crear esa marca de garantía, para diferenciarnos perfectamente cando a xente chegue ao supermercado e vexe ese logo que sepa seguro que é pataca de Coristanco. Os 20 produtores da asociación contan coller cousa de 1.500 toneladas da auténtica pataca de Coristanco este ano. No mercado poderemos atopala máis ou menos ata marzo. As compras en liña están á orde do día. Cada vez máis xente elixe este método para mercar os produtos que ten en mente, pero ollo porque ás veces podemos mercar máis do que necesitamos e gastar máis do que pensamos. As compras en liña levan xa un tempo sendo unha realidade. De feito, hai un sector moi grande da poboación que xa cualifica este método do seu favorito para realizar as súas compras. A maioría das compras que fago son online. E acostumo a comprar bastante. Só comprar roupas, normalmente. Hai cousas que nin sequera sei onde buscalas en tendas habituais, entón... Moita xente apunta que realiza as súas compras de xeito online polo aforro de tempo ou a comodidade que isto lle aporta ás súas vidas. De feito, últimamente puxéronse moi de moda este tipo de caixóns ou lockers, no cal tipo de recoller a compra que fixeche de xeito telemático, tanto sexa roupa, outro tipo de produtos ou incluso a propia compra do supermercado. En vez de ir al supermercado en físico para organizar como te dejan escoger la hora a la que ir a buscarla y demás, pues simplemente pues le clicaba, le decía a esta hora quiero ir a por ella. Ahora con los puntos de recogida también es muy fácil, entonces. Pero hai que ter moito cuidado con isto porque debido a diversos factores presentes nas páxinas web podese chegar a caer na compra compulsiva. Comprar cousas que realmente non necesito porque están rebaixadas ou, eu que sei, igual compras un pantalón e ves unha camiseta ou ves unha cousa igual por 2 euros, 3 euros e dices, bueno, que son 2 euros máis. Ti se vas físicamente a unha tenda, pois normalmente vas en busca de algo en concreto. En cambio, se vas por internet, soleche levar a un outro enlace ou a outra prenda que de repente che gusta. También es cierto que dentro de esas aplicaciones utilizan pequeños minijuegos muy parecidos a los de las tragaperras, que inciden todos en un circuito llamado circuito del sistema límbico, que es nuestra parte más impulsiva, y es lo que hace que al final esté gastando más dinero del que realmente había pensado. Algúns consellos para poñerlle remedio a esta situación serían: las notificaciones, desactivarlas. No guardar nunca el número de la tarjeta de crédito de acuerdo dentro de la aplicación. Es muy importante también hacer como una lista de realmente lo que uno quiere comprar antes de entrar en la aplicación. Y por último, poner un límite de gasto mensual. Richard Gere xa ten casa en Oleiros. Segundo publica unha coñecida revista do corazón, o actor mercou xunto a súa muller, a empresaria galega Alejandra Silva, unha mansión de 10 millóns de euros en Santa Cristina. Gere súmase así á longa lista de celebridades fascinadas pola paisaxe, a gastronomía e a cultura da nosa terra. Así se ve dende o aire o futuro fogar da familia Gere, unha espectacular vivenda con vistas á praia de Santa Cristina de Oleiros. Todo un desexo cumprido pro actor, que primeiro se enamorou dunha galega e despois da terra onde ela naceu.
Me parece ben, me parece unha persona excelente, penso que vai a traer moito ben para aquí, para esta esquina de Galicia, o sitio tamén é maravilloso. Pero para canto a Galicia o de Julio Iglesias. Detrás deste muro de pedra agóchase a vivenda que mercou este verán en Piñor, moi preto da terra do seu pai e con lago incluído. Toda unha sorpresa para os veciños deste pequeno concello ourensán. Julio Iglesias, en Vilariño, un puebliño que sabe o que é. Entonces, pues sí. Estáse tranquilos aquí. Con este rollo ahora se cae, non se está tan tranquilo, non? É un veciño máis. Esperemos que nos dea unha canción a algunha hora para todos nós. Moito máis accesible é o refuxio que David Chipperfield, Premio Pritzker de Arquitectura, ten en Corrubedo. Nesta parroquia de Ribeira ten o seu fogar e mesmo restaurou a cantina do Porto, unha aposta pola sostibilidade e a integración coa poboación local. Los extranjeros, alemanes, muchos vienen y lo que es, se preocupan por lo que es la arquitectura de David. Sí, é bo para o pueblo que veña xente aquí a gastar os cartos. Pero se algo deixa pegada nos famosos é a gastronomía. Viño, percebes, pero sobre todo a terneira galega suprema deixaron abraiado ao prestixioso chef Ramsay. Dixo que era a mellor carne do mundo. Claro que é un orgullo para nós, o sea, unha raza autóctona que xente de todo o mundo se centre en nós é porque algo estamos facendo ben. A Henry Cavill, o actor de Superman, tanto lle gustou a rubia galega que mercou varios exemplares no Corgo para criar na súa parcela preto de Londres. E tamén en Hollywood se fala de terneira galega dende que Eva Longoria nos visitou. Yo sabía que Galicia tenía el mejor carne, no solo de España, pero del mundo, y me encantó a ver cómo hacen aquí. Celebridades conquistadas polo estómago, a paisaxe, a cultura e a lingua do país. O pianista James Rhodes quere mercar unha casa en Muros para practicar o seu galego e botar raíces nunha terra con cada vez máis caras coñecidas aos que ir pedirlles sal.